Para nada, digo yo que para nada, ¿no? Porque mira, yo la tengo por las cuatro, perdón, los cuatro. Cosa tenía que estar a las 4:30, llegué tarde. Y ahora sigo saliendo a las 4 menos cuarto, a las 4:15 está allí. Estoy aquí a cambiar, aún y a preparar la clase. Se va, pero muy buena. Solo me pasó un día que estaban asfaltando y sale. Que ha activado el automático. Pues fala porque te localice aquí. A ver, no, aquí No, pero no pasa nada. no, no sale. Qué pesado. Misma. Vamos mareada. Ahí, ahora. Ahí. No hables Ahí está. así, Rafa. Es que. Veña, con o que fale vai sair. Iso. Pero vaya. Es que no sé cómo quitar esto. ¿Cómo quito yo esto? En audio será. No, debe ser en Aí, saca. Esa V. Quítalle o... O el rally cámara. Ai, carallo. Vai dentro. Quita desenfocar. Clica aí de novo en desenfocar. Clica. Vale, ahora dalle outra vez a vídeo. Quita encadrar. Quita. Aí. Ahora sí. Arrea. Paco, pégate. No, pero de todas maneras ahí a Paco no se ve. Vamos. No, Bueno, veña, entón empezamos pleno... Estás, Pablo. Empezamos no te escapas. pleno ordinario de 28 de novembro. Temos como primeiro do día a aprobación da acta da sesión anterior, o primeiro orzamento da semana pasada, polo tanto, se non hai, Ya acabo. facemos a votación. Ben, e o segundo punto do orde do día é a aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora das bases das axudas de emerxencia social municipal do Concello de Sotomayor. Ben, bueno, entendo que un documento que está visto, máis que visto, que estivo en consulta moito tempo, non houve ningún tipo de alegación, por lo tanto estivo presentado tamén á comisión, tampouco se fixo ningún tipo de apreciación, é basicamente un documento que está elaborado, bueno, polo propio servizo, e co que vimos de acabar pois, cunha situación absolutamente anómala. É dicir, no Concello de Sotomayor non existían unhas bases para abordar pois, o que son as emerxencias sociais. Isto pois, acarreaba moitísimos problemas primeiro de execución das propias emerxencias e despois tamén creaba problemas de discrecionalidade. Nos entendíamos que isto, bueno, pois non era de recibo, que se estivese traballando desta maneira. E, bueno, pues iniciamos un procedimento para traer esta ordenanza aquí, que foi, bueno, pues, evidentemente, partindo do servizo, consultámoslo tamén con outros concellos, houve visitas a outros concellos para ver que experiencias estaban a producir nesta liña, e creemos que o documento que traemos pues, é un moi bo documento, vai a facilitar muitísimo e que, sobre todo, vai a rematar con unha situación pues, incomprensible, que é este concello se estivese traballando pois, en este documento, precisamente para cuestións como as emerxencias sociais. Insisto, o procedimento pois, estivo en consulta, non se fixeron ningún tipo de apreciacións, trouxe xa a comisión, tampouco fixeron ningún tipo de apreciacións, por lo tanto, eu creo que merece o noso consenso e sometemos a votación. Sí, nos o único que queríamos comentar, non vamos a discutir a necesidade desta ordenanza, lógicamente, paredes, é o único para futuras ordenanzas, pois mirar un pouquiño que si se pode reducir un pouquiño a burocracia, porque miramos que ten para solicitar a emerxencia social 18 puntos que hai que, bueno, que solicitar de papéis e todo, entón si podíamos no futuro, pois iso, non ter tanta burocracia, porque normalmente unha persoa que necesita disto, pois considero que ten fácil a súa demostración, nada máis. Eu, a ver, dúas cousas, Noelia. Eu creo que ben,
E cando se queran facer apreciacións, se fagan no período de consulta. Se non se fai os deberes a tempo no período de consulta, veña, facémoslo na comisión. Pero é que no período de consulta, ni na comisión, ni estamos en período. Entón se fai unha apreciación. Afortunadamente, e teño que dicirvolo que a apreciación que facedes agora pois non ten demasiado sentido. Porque, afortunadamente, neste concello xa hai acceso nos servizos sociais á rede Sara. Polo tanto, son os propios traballadores os que boa parte da documentación que se pide a poden tramitar directamente de servizos sociais. E aproveito para decir que tamén era unha absoluta anomalía que se estaba dando co goberno do Partido Popular, que non existise este acceso e que ninguén entende. Polo tanto, eu creo que está desenmendando a vosa propia práctica. Realmente decimos iso. E se se queren facer as achegas, pues hai momentos, si pretenden ser constructivas, si pretenden ser constructivas, tempo, forma, período de consulta, comisións, de todo. Aquí por transparencia e por implicación de toda a sociedade non for. Pero que aínda así esa chega que se fai, insisto, afortunadamente ahora os servizos sociais contan con ferramentas das que deberían contar hai moito tempo e inexplicablemente o goberno do Partido Popular nunca puxo a súa disposición. Algo que máis? Non, nada máis. Ben, votamos. Abstención. Curioso. A favor. Ben, pois aprobada entón esta ordenanza, pasamos entón a dación contra os decretos da alcaldía, que entendo que ten a oposición que tivo acceso a eles. E, bueno, pasamos tamén a dar conta, pois, do período medio de pago e da execución trimestral do terceiro trimestre de 2020. Eu permitídome que me demore nada, 2 minutiños nisto, porque eu creo que é importante que a veciñanza. Fruto Maior está no terceiro trimestre, nesta conta que presentamos, cun período medio de pago de 16,31 días. Son datos, bueno, pois eu creo que falan por si sós. Todos os proveedores queren traballar con Sotomaior, porque o Sotomaior paga rápido, Sotomaior paga ben, e hai unha estrutura económica áxil, rápida, que nos permite, bueno, pois ter precios. E paga rápido, e paga ben, e isto é importante decilo, con moitísima, pero moitísimas, en termos de comparación, máis actividade da que existía. Moitísima máis. En termos xa non só do bruto de facturas, sino en termos de todas as iniciativas que está levando adiante por parte deste goberno. Por lo tanto, bueno, pois eu, evidentemente, aquí hai unha parte de traballo serio a hora de levar adiante a xestión económica deste concello. Hai un goberno que funciona, bueno, pois con cousas que ata hai 2 anos pois sonaban a mandarín, bueno, puntos de crédito, traballos, digamos, de previsión e orzando o que había que facer, de control e fiscalización do gasto, esas cousas que, bueno, non se entendían, e agora con moitísima máis actividade, pois temos uns datos de pago, pois eu creo que, bueno, pois de recoñecer ao goberno, suposto, e aos técnicos, porque detrás destes datos, pois hai moitísima xente traballando para poder conseguir estes números. E cando digo que hai moitísima máis actividade, pois non é algo que nos estemos inventando por parte deste goberno. É dicir, aquí está pois, precisamente a liquidación do terceiro trimestre. Tendes aí os datos. Eu, se non me engano, estamos terceiro trimestre, ano 2025, 9.498.000 euros. Sí, a algúns non lle gusta. Sei, entendo que non vos guste, pero é así. Case 9,5 millóns de euros. É curioso que non lle gusta é a mesma concelleira do Partido Popular que decía que a ver se conseguís llegar aos 7 millóns de euros. 9,5 millóns de euros. Non hai nada máis que decir. E, polo tanto,
Dada conta da actividade de control, pasamos a rogas e preguntas. En rogos e preguntas temos a primeira pregunta é que no proxecto de Talo Río sabemos que desaparecen as árbores que están agora ali postos, que levan tantos anos, e queremos saber que se vai facer con eles, se vanse cortar. Vamos, no, todas as árbores que se poden reutilizar, imos a reubicalas e plantalas en sitios que xa temos algúns espazos preparados e ubicados e non desaparecen, cámbianse. Vai haber un proxecto que ten tamén moitísima masa verde e vai haber moitísima, de feito, o que hai nese proxecto e o que se valorou nese proxecto é converter esa alameda nun corredor verde que é precisamente o que estaba no plan de mobilidade sostible aprobado no goberno do Partido Popular. Queremos preguntar que tamén como van quedar as direccións definitivas na Rúa da Coutada. Está no propio proxecto, tivestes acceso a él e vai a ser exactamente o mesmo tratamento que ten na parte, que ten no Camiño de Santiago, na parte que se tramitou por parte do anterior goberno, un tratamento do Camiño de Santiago de dirección única, e aí vai haber persoal que, digamos, residentes e servizos que poidan ter acceso a unha saída específica para evitar que teñan que dar. É o mesmo tratamento, primeiro, é o tratamento que dá, que recomenda o Plan Director dos Camiños de Santiago, establece na Xunta, é o mesmo tratamento como sempre, é o tratamento que ten o sentido común. Saída específica? Como? Dices dos veciños, dos residentes, dos que residen en esa zona, acabas de decir que hai unha dirección única, pero que eles van a ter unha saída. No, se dixen que expliqueme mal, o que vai haber é que para os veciños que están ali dentro van a poder ter na parte entre a Coutada e a saída que está na Balsería, pois van a poder, eses veciños así que van poder transitar por ali para sair pola rúa Illas Alvedosas ata Pontevedra. Pola Illas Alvedosas. Poner o cambio do tramo diante da Cuña. Diante da Cuña será dirección Camiño de Santiago, que hai para ir para Pontevedra. Non hai cambio, simplemente os veciños que están alá para que non teñan que dar toda a volta por Arcade da saída a Pontevedra poderán meterse pola rúa rápida, por correos. Vale. O sea, que a saída, por exemplo, do familia saldrían por aí, por correo. Familia, estamos negociando co familia se conseguimos unha situación que eu creo que pode ser mellor, pero iso depende tamén do familia. Nos creemos que hai unha situación alternativa que lles beneficiaría a eles moito e, desde logo, a nos quitaría un problemón de enredo, que sería, basicamente, como la propoñerlo, invertir a entrada e a Ya se parou con eles. porque aparte nos quitaría o problemón que nos está xerando en Salicos. Queríamos saber tamén sobre o campo de fútbol de Soutomaior, si hai algún proxecto, algo pensado para cambiar o tapete. A ver, o césped témolo falado coa directiva, é algo que estamos aí no pendente, evidentemente son investimentos importantísimos, entre 300 e 400 mil euros, que xa nos estamos buscando a maneira de levar adiante, pensando en presentar subvencións e ver, bueno, pues en que medida se poden facer. E a idea, vemos, intentar ir un proxecto un pouquiño máis ambicioso, con máis opcións que no campo do Soutomaior para intentar buscar mellores prezos. Se somos capaces de acadalo así, intentaremoslo por aí, e se non somos capaces, pois teremos que ir campo a campo. Son proxectos, a ver, eu insisto no campo Graciano Padín levamos investido 350.000 2 anos, un investimento histórico que non se recordaba, non había máis que ver como estaba e como está. O Graciano Padín pois pasou pois ao século XXI nestes 2 anos. Era unha instalación que, insisto, había que ver como estaba. E hoxe por hoxe van os nenos ali a xogar e se atopan con unha instalación acorde aos tempos nos que están. Sabemos conscientes de que precisamos pois seguir actualizando, iso, hai que facer obras tamén en moitas instalacións deportivas, agora imos con pistas de pádel, agora imos con outras actuacións noutras instalacións, non Salgueirón tamén. Sí, está na horizonte, na previsión, cambiar o tapete a ese e outras instalacións deportivas. Pero vai entendelo a corto plazo, porque nos comentaron que están tendo problemas tamén.
Sí, a ver, Creo que cancelar partidos Bueno. polo estado do campo, iso que non, claro. Hubo que hacer opcións pola chuvia. É dicir, non polo estado de tapetes, evidentemente. Vamos a dizer, home, está moi ben, son que o que se preocupa agora cando un tapete que se cambiou hai 17 anos, non me engano, non? Claro, que entren as presas agora, que cando había responsabilidades de goberno, non? Bueno, pues, está moi ben. En todo caso, hai un goberno agora responsable que sí se preocupa polo campo do Soutomaior. E sí, parece o cambio. Evidentemente, investimentos deste tipo non se fan un día para outro. Requieren unha previsión, requieren, bueno, pues buscar financiamento, requieren ver pues, a que se presentan. Cando salan liñas de financiamento das administracións, pues, é unha das actuacións que temos previstas, sí. Bueno, unha pregunta que queríamos facer é si vades e cando, se é así, ampliar a curva do Forno, actuar ali, a facer algunha actuación ali. Estamos niso, Pablo, mirando, temos que hacer un proxecto e nesa curva, pois, estaba algún veciños para facelo. Temos un problema de peralte, de desnivel, para ver como se resolvía para que cumpla, non? Se non me engano, estaba aí. Hai boa disposición dos veciños a ceder terreo. Sí, a intención é poder facer esa obra sendo conscientes da complexidade que implica, non en termos de investimento, sino en termos técnicos. É unha obra, digamos, de difícil execución técnica, pero, bueno, unha vez que temos eu creo que a boa disposición da veciñanza, hacer terreo, pois a execución é posible e vamos a intentar levar adiante, bueno, pois sendo conscientes de que cumplir con todo pois é un proxecto difícil. Queríamos preguntar tamén que miramos nos informes que solicitamos que hai unha multa unha sanción de Augas de Galicia no mes de xuño de 3.000 euros e queríamos saber se se pagou e cal foi o motivo da sanción. Nosas multas pagámolas todas. Somos unha administración que cumple. O motivo da sanción é, se non me engano, que temos un goberno durante 28 anos en Soutomaior que convertiu a rede de pluviais e fecais pois nun queso de grullar. Entonces, como son os propios informes de Augas de Galicia, insisto, os propios informes de Augas de Galicia, os que dicen o Estado no que o anterior goberno do Partido Popular tiña toda a rede de saneamento do Concello furada coa política de ti engancha aquí que total non pasa nada. Ata o punto de que ahora mesmo pois, temos a depuradora que dio o informe de Augas de Galicia literalmente, sí, que incluso con episodios moderados de chuvia satura o sistema. Claro, e nós evidentemente, que facemos agora? Por certo, coa oposición do Partido Popular. Cada vez que facemos unha actuación, cambiamos todo o sistema de saneamento. O Partido Popular lle parecía carísimo tal o río. E por que é carísimo? Vos sabedes o Cristo que hai ali debaixo? Sabedelo? A desfeita que hai ali montada? Claro, a nos encantaríanos que fora máis barato, pero cando hubo irresponsabilidade durante 3 décadas nese tipo de cuestións, pois claro, pois temos un sistema de saneamento pois que hai que non haya depuradora capaz de soportar iso. Entón, claro, pois Augas de Galicia pois emite sancións. Por certo, unha sanción recorrente, que se viña facendo dende o ano 18. 17, non recordará ben. Esta é unha sanción que se vai facendo por ese mesmo vertido. Esa se pagou durante varias veces e que se di na explicación desa sanción que o anterior goberno do Partido Popular tiña convertida a rede de saneamento municipal pois nun queixo de grullar. Furada por tanta esquina hai. Entonces, claro, eu pediría que está ben que nos preocupemos pola sanción, pero, bueno, non estaría de máis que como oposición vos preocupásedes de que cando se fan actuacións para resolver cuestións centrais como son os sistemas de saneamento, tivesedes un mínimo, moi mínimo de responsabilidade. E non empezar a decir barbaridades, mentiras directamente a respecto, por exemplo, de investimento en tal o río, cando sabedes perfectamente que os custes desa obra incrementanse precisamente polo sistema de saneamento que vos tiñades absolutamente olvidado.
E si pagamos as multas, por suposto, porque ademais pagamos as multas e traballamos para resolver o sistema de saneamento que durante 28 anos tivo abandonado o Partido Popular. Nada máis, bueno, un rogo cando é o acendido de Nadal, porque creo que tedes unha errata no o 5 ou o 6. 6, non? Se me engano. O día 6, sábado día 6. Senda na página do Concello está ben. Resolveraste. Así, vale. Vale. Sábado. Si é sábado día 6, mandaremos. Si houve 3 erratas, se non me engano. Bueno, eu en todo caso sei a pregunta e a oportunidade, eu quero agradecer o traballo, bueno, pois as persoas que estiveron programando e facendo actividade para esta programación de Nadal, absolutamente rompedora. Eu creo que todo o que está pasando ao redor da carpa de Talo Río, da xente que se suma, do que é o Nadal en Soutomaior, bueno, pois hai un antes e un despois, dende aí 2 anos para aquí. Hai un traballo inxente de persoas que fixeron, bueno, pois moitísimas actividades, que programan actividades, bueno, pois para todas as idades e para todas as persoas e, polo tanto, bueno, é normal que nesa voráxine de traballo pois que se nos poida ir algunha data. En todo caso, eu creo que é un programa para disfrutar toda a veciñanza, para toparnos. Estades todos e todas convidadas a toparnos o espírito de Navidad, a ver se algún se lle pasa a mala uva en Talo Río e disfrutala todas e todos xuntos. Pero